últimamente cada vez máis xente está a consumir produtos ecolóxicos por dous motivos fundamentais. O primeiro deles é para coidarnos, por motivos de saúde, e o segundo, para protexer e preservar o noso planeta. 100% ecolóxicas. Pero a pesar de mellorar a nosa alimentación, seguimos en contacto con sustancias daniñas para nós a moitas horas, cando non as 24, como foi no caso do estado de alarma por coronavirus. Sí, amigos e amigas, onde vivimos importa tanto como que comemos ou que vestimos. As pinturas e barnices derivados do petróleo desprenden partículas tóxicas como xileno. O cemento, co que están construídas a meirande parte dos nosos domicilios, contén unha ampla variedade de metais pesados como o cromo ou o zinc. Todos estes procesos son tan dañinos para nós como para o noso fogar, a terra. Este tema non estaba sobre a mesa no século XIX, cando a maioría da poboación habitaba vivendas unifamiliares construídas con materiais tradicionais, propios das súas rexións. O problema xurdiu tras a Revolución Industrial, cando millóns de persoas se desprazaron ás cidades para traballar nas factorías. Concretamente en Galicia, o problema comeza nos anos 60 e 70, coa migración do rural ás vilas. Na década dos 70, algúns estudos de arquitectura comezaron a facerse unha pregunta. É viable un método de construcción que conserve as comodidades que temos hoxendía e sexa sostible? Así naceu a bioconstrucción, un método de edificación no cal se emprega materiais de baixo impacto ambiental e ecolóxico. Materiais de orixe vegetal ou biocompatibles, en xeral materiais reciclados ou reciclables ou extraídos mediante procesos simples e de baixo custo, como se facían as vivendas dos nosos bisavós e bisavoas, pero sen perder a confortabilidade a que estamos afeitos hoxe. Para poder utilizar o termo de bioconstrucción, é preciso pensar non só no presente, senón no antes e no despois de cada produto. É dicir, temos que saber como está feito, a pegada ecolóxica que vai deixar ao ser transportado, tamén a manipulación nas diferentes etapas, como se vai utilizar e, por último, valorar que se vai facer con el cando xa non serva, se se vai a reciclar, reutilizar ou cal vai ser o seu destino final. Moi poucos estudos de arquitectura utilizan esta técnica, xa que moi poucos están familiarizados ao 100% co tema. Os materiais de bioconstrucción máis utilizados son a madeira, a pedra, a palla, as fibras naturais, o ferro fundido, a arxila expandida, o xeso, o cobre. Estamos moi enganados se pensamos que estes materiais non son o suficientemente resistentes. Dende os comezos da humanidade xa se empregaban, e hoxe en día aínda conservamos moitas destas obras arquitectónicas, como son os castros celtas ou as pontes e calzadas romanas. En España houve un gran crecemento no sector da construcción uns anos antes da crise do 2008. Foi o que chamamos boom do ladrillo. Todo o mundo quería segundas e ata terceiras vivendas. Ademais, parecía viable economicamente. Esta gran demanda de edificacións trouxo consigo moitos aspectos negativos. Perda de calidade, destrozo paisaxístico, explotación urbana de zonas verdes. O plano da maioría das cidades españolas é moi irregular, con edificios pegados entre sí que a día de hoxe están nos traendo serios problemas. Ao principio, os pisos eran amplos e tiñan terraza. Pero pola lei da oferta e a demanda, a xiña o prezo por metro cuadrado ascendeu, o imposto polas terrazas tamén. Como as familias non podían permitirse pisos grandes, os construtores deron en fabricar vivendas máis pequenas, pechando as terrazas para gañar espazo e subdividindo os pisos, o que deu lugar a espazos interiores cegos ou con fiestras a patios de luces. Fixémonos no caso de Boiro. No ano 1950, a súa poboación total era duns 12.570 habitantes. 50 anos despois, a poboación alcanzou a cifra de 18.038 persoas, e non para de medrar. Este traslado da xente das aldeas para a vila obligou a construir moitos espazos, pero, sen a debida planificación, as cousas fixéronse rápidas en xeito, derrumbando edificios históricos ou edificándose en control de calidade. O novo concello, tres centros de secundaria, a Casa da Cultura da Cachada, o Centro Social. En todo se pode cuestionar o seu concepto urbanístico, porén,
A pesar de que se melloraron e crearon zonas destinadas ao disfrute da poboación, non se preservaron outras necesarias, como un cine. O cambio de hábitos da xente que prefire ver plataformas de streaming na casa e a falta de incentivos a proxectos culturais matou as salas de cine en Boiro. O deseño das rúas tamén cambiou, onde había pistas de area calzadas de pedra, hoxe hai rúas asfaltadas. Hai máis espazo para os coches e menos para as persoas. Durante o confinamento do COVID-19, a xente extrañou as súas bellas casas de aldea, máis amplas, de pedra, con horto. E comezamos a preguntarnos como son de calidade as vivendas que temos agora. Os espazos son suficientes? Os materiais saudables? Están ben ventiladas e iluminadas? Teñen solaina? En Boiro, nas zonas rurais, podemos encontrar casas bastante esparxidas e con moito terreo, empregado na maioría para horta de consumo propio ou para ocio. Porén, no centro de Boiro e nos seus arredores, como Escarabote e Cabo, vense edificios de pisos na maior parte. Durante o COVID-19, os seus habitantes non puideron pasalo ben, pois os edificios eran húmidos, estaban mal orientados e a división interior era pesada para pasar tanto tempo dentro da casa, polo que a xente sentíase como nunha burbulla. Ademais, se nos vamos ás familias con rapaces pequenos, a cousa complícase, pois é moi difícil que un rapaz que se pasa o día xogando, correndo e brincando este quieto, sen aburrirse ou sen pasalo mal. E que vai acontecer agora coas vilas nas que vivimos? A tendencia da humanidade é a de concentrarse en cidades. No 2018, un 80% da poboación española vivía xa en cidades. E de acordo co Instituto Nacional de Estadística, agárdase que no 2035 un terzo da poboación habite en Madrid ou Barcelona. Así pois, os grandes núcleos urbanos deben garantir a habitabilidade para cada vez máis xente. O que pon o foco nos transportes, nos espazos verdes, na política cultural, nos carrís bici e áreas peonís, na xestión de recursos, no consumo de enerxía, na xeración de residuos, na convivencia democrática. As cidades que máis invisten nun futuro sostible son as coñecidas como Vision City, na que o componente da hiperconexión e a tecnoloxía están sempre presentes. En Galicia, un bo exemplo da evolución nesa liña é o de Pontevedra, recoñecida polas súas boas prácticas en sostibilidade e confort co Premio Internacional de Dubai que concede a ONU, no 2014. Con este vídeo co noso proxecto queremos animarvos a representar a vosa vivenda e a vosa cidade, pois como veciños e veciñas é fundamental cuestionarnos a forma en que habitamos o planeta. Necesitamos cidades que sexan sustentables e que minimicen a contaminación. Cidades con espazos públicos seguros e confortables. Con estruturas que reforcen a comunidade, a cultura, a economía, a participación cidadá. E cidades onde as novas tecnoloxías axuden a xestionar eficientemente os recursos e a facernos a vida moito máis sinxela. Na nosa páxina web Boihouse poderedes aprender máis sobre bioconstrución e cidades ecointelixentes. O nome do noso proxecto é Boihouse, xa que se centra no urbanismo de Boiro, inspirándose na escola Bauhaus, un proxecto histórico alemán que naceu hai un século e que transgrediu e rompeu as normas arquitectónicas, convertindo a súa rebeldía nun estilo único, austero, elegante, funcional e comprometido co seu entorno. Hoxe en día estamos rodeados de esencia Bauhaus, xa que é práctica, sinxela e estética. Nós centrámonos no caso do urbanismo de Boiro, pero vos debedes aplicar ás vosas vilas. Entrade no sitio web Boihouse ou na páxina do Instituto A Cachada, onde temos moitos recursos. Pensade nisto: virus, incendios, plagas, zonas radiactivas, cancros, deforestación, inmigrantes que morren no mar fuxindo de guerras e desertos. As consecuencias dos actos do ser humano están volvéndose contra nós. Así que é o momento de que sexamos protagonistas da nosa propia historia e de que a cambiemos. Cada pequena acción suma. Cada pequena acción suma. Cada pequena acción suma. Cada pequena acción suma. Loitemos por un mundo mellor. Loitemos por un mundo mellor. Loitemos por un mundo mellor. Loitemos por un mundo mellor.